eso, seguimos en directo no Quen anda aí Instituto Raidel, hoxe no martes de Entroido, e imos a aprender, intentar aprender, bueno, mellor dito, fútbol americano cos amigos de Cambridge Towers, o primeiro equipo que tivemos en Galicia deste deporte, son os primeiros. Sí. Dicíamos que houve moita afección, pero despois da pandemia cae un pouco, non? Sí. O tema da pandemia pois, quitou moita xente dos entrenamentos, e, bueno, todos cambiamos un pouco de vida, entón, pois, moita xente deixou de xogar e pois, reenganchar pois, era máis complicado. Hai que volver, porque ademais tendo referentes, que isto sempre é importantísimo, e vos dicíamolo antes, sodes uns dos equipos máis importantes do norte de España, tendes un palmarés espectacular. Imos repasar algúns dos grandes méritos, para que os cativos se animen, non? Sí, a ver, nós fomos campeóns de Liga Galega en 2 ocasións, campeóns de Liga Norte en 3, en interterritorial, que foi un pequeno campeonato que se xogou en todo o norte de España ata Cataluña, nunha ocasión. Mira, fenomenal. Sí, señor. Cantos xogadores hai en cada equipo? Cada equipo en fútbol americano son 11 xogadores en campo. Vale. Despois, hasta 53. Porque hai un equipo para defender e outro equipo para atacar. No fútbol americano os cambios son infinitos. Entonces, os xogadores realmente especialízanse nunha posición. Entonces, ti tes 1, 2, 3, hasta 4 xogadores por cada posición do campo. Entonces, tes un equipo completo de ataque, un de defensa, un de equipos especiales e todos os recambios que se requieren. Ti, por exemplo, como te chamas? Eu, Matías. Matías, e tú que eres, Matías? Es un running back. Running back. Running, xa parece que corre, que daño o balón e tú corres. Exactamente. E intentar correr o máximo que puedes que non me peguen. hasta que te pare, non? Sí, eu chego á zona de anotación. Porque aquí isto paras en canto toca o xeoño no chan, non? O tempo, bueno, o xogo párase no momento que morre a xogada, é dicir, cando o xogador toca a rodilla no suelo, ca espalda. Pasa que hai xente como te os ve así e di, como os ve con tantas proteccións, pode haber xente que pense que é perigoso o ir tan protegidos, non? Dirá, por que van tan protegidos con cascos, con protección por todos lados? A ver, ser é perigoso. Tens que saber como caer, como pegar, pero doe menos lo que parece, tamén che digo. Non está mal, non está mal. Doe menos Doe menos bueno, do que parece. todos sabemos que é un deporte de impacto, por iso agora que nos imos poñer mans a obra, vou mirar mentres vos xogades, vale? Así se vos mancades, pois eu quedo fora disto. O sea, pero non temos casco ni nada, Vamos a xogar, non? Pero non me dixeron que íamos practicar unha modalidade que era un poquinho menos... Sí. Como é iso? Como é por iso da aí. modalidade que non ten contacto? En fútbol americano existe unha modalidade sin contacto que se chama flag, que en 2028 en Los Ángeles vai ser deporte olímpico. Flag como bandeira, como dicimos, bandeira, non? sí, En teño inglés. por aquí. Pasa que creo que están preparados mira. para facer outra cousa. Sí, bueno, podemos hacer de todo. Vale, fantástico. Eso. En flag, en vez de levar casco, a coraza e as proteccións todas, xogamos como se xoga pues, o fútbol sala, e levamos este cinto alrededor, Coas bandeiras, coas non? bandeiras Que sería colgando. iso. E en vez do placaje de golpeo e tal, se quita a arranca. bandeira, Ese gusta a min. estás placado. Ese É un gusta deporte literalmente sin contacto. Este sería a modalidade máis suaviña, pero aquí imos ao forte, imos ao grande e queremos Os placaxes os aquí. placaxes, algo Vamos así, a facer pum, aquí os potente, ejercicios. non? Por iso A levan ver, as que se proteccións que presta. levan, porque neses placaxes Claro. poderíase facer daño, moito daño, A ver, ademais. ímonos a afastar Porque por creo aquí. que a cabeza non se pode dar, No, por exemplo, non se a pode cabeza dar golpes directamente na cabeza, non? O casco, non pode ser. Co casco non, tens que pegar ca máscara. A máscara de acero, recubierta de plástico. Levades tamén proteccións dentais e demais, e dicir, ides ben En cubertos. partido obligatorio levar un bucal. Ahora mismo non levo posto por el tema do micro, se non se entendería e tal. Pero en partido obligatorio. Vale. Tanto o bucal, como todas as proteccións de rodilla, xeoños, cadera. Pois imos entón con esa placaxe ou Sí, tackle. podes facer aquí unha placaxe para que vexan. Vamos a facer un placaje, que sería un ejercicio chamado Oklahoma, que salimos ben pegadiños, e simplemente empujar, un ejercicio de empuje, e pues podemos facer un de placaje. Pues veña, a No fútbol ver. americano, pues temos unhas señales para salida que as vai dar Fran. Vale. Ponche o micro, Fran, aí, venga. Down, set, hat! Ui, va! Pumba. Oh! Toma! Bomba! Un aplauso, Pedro. A ver, non se pode dar coa cabeza, foi co primeiro Pero aí que chocastes, pero eso é parecían legal. carreiros trucando. O sea, legal porque foi ca máscara. Claro, chocan as proteccións, vale, non? vale, Chocan Sí, as proteccións. Correcto. Impresiona, O tema é non pegar co casco e para protegerse ao mismo. Porque un golpe directo pode afectar a columna e hai que xogar, pero hai que xogar ben.
Caramba, ¿eh? Temos outra. O ruido foi telefono. Sí, sí, impresiona, ¿eh? Temos ¿A outra que por aí, sí, temos outra. impresiona, Veña, ¿eh? Eu pensei que era un oso, Un placaje máis. Tú estás facendo como se fora só... Alguén fixe como se fora o quarto que arrancaba a xogada. Digamos que- No, como estabades Eu defensa e como estou ataque, non? posicionado, estaría posicionado como en línea de ataque. Vale. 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 E el defensa que tienes enfrente. Sí. Vale. Van otra vez, ¿eh? Atentos. Down, set, hat. Ahí van. ¡Buah! Era como ánimo público. ¿Cómo se envenena o público y está diciendo, veña, bota o fora? Vale, él está intentando atacar ao teu cuarto, non? Que lanza o balón, e correcto. tú estás intentando protexelo, non? Máis ou menos. Vale. Ostras, qué maravilla. Moitísimas gracias por estar esta tarde aquí con nós e que saiba a Sí, hai xente. que animar a xente, non? Claro, A que o sí. probe, non? A que o probe. Más que Nos ¿Y nada. también, Estamos hay modalidad 2 días femenina? Sí. Vale, eso era importante Temos, destacarlo. temos equipo femenino, tanto Santiflag. Esperamos que algún día sea suficientes para tener equipo femenino. Claro que sí. Pues que Mira, se anime. dalle a estos compañeros de son que están contentos contigo. Ainda vou ver. Ainda vou ver. Pois que maravilla. Rafiños, Cambre Moitas Towers. gracias. Sí, Qué señor. maravilla. Towers, un aplauso para él. eles. ¿Y tú qué querías? Que nos pusiéramos nos aí Oye, a a mí trucar. parece emocionante que se me metí no papel.